sea, a situación é complicada. Nese sentido, tamén, a hora de entender tamén os centros de creación, sempre se falou, como centros de exhibición, eu creo que hai tamén un problema nese sentido de entender como os centros ou como espacios para exhibición, e o mellor tamén podría ser interesante esa aposta pola produción e que tamén pudera facilitar que colectivos como Orgosfera, que teñen todo este gran traballo que acredita detrás, que tamén puderan ter, bueno, como Orgosfera e outros moitos colectivos que hai unha gran potencia neste país de facer, non? Que tamén poderán producir, ¿no?, esas investigacións, ¿no? Pues, de alguma maneira, que non vou dar a saca que vai dar Miguel Ángel, e ver que outras maneiras hai tamén de facer, non entender solo un centro de exhibición tradicional al uso, ou que temos na nosa cabeza, e como hai outras experiencias, pues, bueno, pues las gracias tamén que nos acompañen, e estamos. Bueno, pues moitas gracias pola vosa presencia. Xa levamos un tempo de charlas e tal, intentarei non ser moi pesado. Vamos a ver, abrir aquí como mellor CD. No, bueno, pois. Sí, abrir a carpeta. E a versión PDF e para eso. Sí, PDF. Para ir pasando. Y luego señalamos aquí, presentación. Estoy pasando también. Podemos pasar aquí. Algo que les haga. Sí. Vale, perfecto. Bueno, pues eso, como decíamos, nada, gracias por mantervos aquí no do cañón, que quizás xa vai sendo así tempo seguido de charlas e tal. Nada, a charla que pediu Fran un pouco para estas jornadas, pois nada, pues eu intentei enfocala un pouco en torno a problemática, a unha sensibilidade que hai, sobre todo eu creo que hai unha sensibilidade que hai no mundo da arte, da creación artística, das plásticas, nos últimos anos, cara a eses outros espazos da arte, ¿no? Espazos sobre todo de producción, espazos de creación ou de producción. Unha sensibilidade que eu creo que é bastante evidente nos últimos anos, basicamente porque vivimos seguramente unha época de baixón, despois de unha época de moito diñeiro e de moitos museos, ¿no?, de grandes infraestructuras culturais, ¿no? Desde os anos 90, bueno, desde finais dos anos 80 realmente, en nosa cultura se crearon moitas novas infraestructuras culturais, museos, especialmente museos de arte contemporánea e auditorios de música clásica, sobre todo, foi a gran política que desde os gobernos socialistas nos anos 80 foron dirixidos cara grandes museos de arte contemporánea, sobre todo, con bastantes recursos económicos e auditorios de música, ¿no? Entonces, ese boom, pues bueno, desde a crise, pues desinflouse, está desinflando de un xeito vertiginoso, de un xeito tremendo. Outros espazos que xa habían, que xa existían, espazos informais, máis precarios, espazos moitas veces activados por colectivos, estaban, bueno, venase moi desprazados, non se puxera moita atención neles, pero nos últimos anos por unha cuestión tanto de desequilibrio económico, ¿no?, de batacazo económico, como unha cuestión de sensibilidade tamén mesmo política, dentro do que é a propia esfera de arte, se está entendendo que esas outras realidades que estaban aí, que deben fortalecerse ou deben apoiarse de algún modo, son parte constitutiva do mundo, do entramado do mundo das artes plásticas, e onde se produce moitas veces cultura a un nivel perfectamente homologable e moitas veces incluso máis interesante que moitos espazos museísticos. Entón, esos outros espazos, queremos espazos talleres de creación, espazos... Hai máis, por exemplo, de Hangar, un espazo de producción artística en Barcelona, Hangar, que aluga talleres, unha especie de pequeno centro cultural, pero que son sobre todo se busca que os artistas vayan a traballar. Tem un espacio para xuntarse, para traballar, espazos autoxestionados, centros sociais, ¿no? Son ámbitos, institucións que se están creando desde a base, por colectivos, máis ou menos informais, máis ou menos, en algúns casos son asociacións máis ou menos articuladas, en outros casos son colectivos que se xuntan, xente que se xunta para activar espazos desocupados. En nos últimos anos estamos vendo que hai unha sensibilidade no mundo da arte especial cara a ese tipo de espazos, ¿no?
E é un espacio baleiro, aquí o que vedes o que tedes aquí é un espacio baleiro, unha sala, un espacio para traballar, non? E moitas veces, se preguntáramos aos artistas, a moitos creadores, se preferirían que na súa cidade houvese un espazo con talleres ou un museo de arte contemporáneo, moitos deles, probablemente a maioría dirían que preferirían isto. Preferirían un espacio, un sitio para traballar e para sentarse, non? Máis que un museo de arte contemporáneo. Por qué? Porque moitas veces percibe o Museo de Arte Contemporáneo como unha especie de platillo volante que chegou a partir da decisión administrativa, chegou desde arriba, se implantou e empeza con as dinámicas de xestión, unhas dinámicas de producción de eventos cos que moitas veces non se sinten identificados porque as comunidades locais, e de feito eso foi un dos grandes problemas que arrastran moitos centros de arte contemporánea, moitos museos, esa desconexión coas comunidades artísticas locais. Eso foi un problema que desde o principio, no seu contexto, puido ser no CEGAC cando se montou, en que o CEGAC é un caso un pouco diferente, ¿no? Porque foi a primeira vez que se montou no seu contexto un centro de arte contemporáneo e foi unha gran expectativa que se creou, pero tamén había comunidades artísticas que o viron con moita desconfianza. O Marco de Vigo tamén creou unha programación que consolidou unha programación de moita calidade, como eu entender, moi boa, pero tamén había bastantes comunidades artísticas que desconfiaban un pouco. Entón, esa desconexión estaba aí desde o inicio de toda esta gran oleada de museos, ¿no? E moitas veces eso, pues, as comunidades artísticas, os artistas, se puderan elegir, casi preferirían eles, se eles tiveran a palabra, moitas veces, casi preferirían ter talleres ou ter espacios para traballar e para sentarse, que lles puxera un museo de arte contemporáneo ao lado da casa, que, bueno, que tamén o disfrutan, ¿no? Que tamén, obviamente, o disfrutan. De feito, Oteiza, que foi un artista que escribiu moito, aparte de facer arte, reflexionaba, teorizaba, escribía moito, nun texto do fin de sacaron anos 60, cando el decidira abandonar a escultura, que non abandonou, pero bueno, que decidira abandonar, tiña un texto que decía debemos xuntarnos e falar. Os artistas e a xente interesada na creación contemporánea debemos xuntarnos e falar, pero temos que ter un sitio para falar, temos que ter un espacio para falar. Está aludindo a esa conexión entre a idea de xuntar, de facer comunidade e ter un espacio. E de feito, é curioso porque no País Vasco houve un centro de producción artística moi interesante, que foi unha referencia durante moitos anos, ata aí ben pouco, que foi Artelecu, que estaba nas aforas de San Sebastián, de Donosti. E Artelecu era un centro, eran talleres, era un espacio, era unha antiga nave industrial que había nas aforas no barrio de Loyola, nas aforas de Donosti, e era un espacio para talleres, dependía da Deputación de Guipúzcoa, e entonces basicamente consistía en un espacio con unha serie de talleres para que os artistas puderan ir aí, pues, bueno, con axudas económicas, e puderan crear un lugar para traballar, para facer un traballo artístico. E un día falando así, non sei que ano sería, 2000 e pouco, falando co que levaba o director Santiago Eraso, que levaba ese espacio de Artelecu, decía, mira, que temos aquí moitos espazos disponibles e agora resulta que os artistas que veñen non os están utilizando físicamente porque están co seu ordenador e fan casi todo o seu traballo co seu ordenador. Sin embargo, por que é valioso este espazo? Porque a xente se xunta, porque os artistas se xuntan. Porque aí onde establecen o diálogo, comunidade, discuten proxectos, ese ter un espazo en común para discutir, o que fai de moitos desos espazos necesarios, espazos necesarios, e o feito de que nos últimos anos se lle este dando moita importancia no mundo da arte a eses outros espazos, amosa que algo está a pasar, hai unha sensibilidade ben diferente. A contraposición, o antítese podría ser o gran espazo museístico, o gran museo, a gran institución consolidada, asentada, cunha programación estable, etc. Seguramente unha das diferencias igual cruciais entre un modelo e outro é que o espazo taller, o espazo de producción, se pensa desde dentro, os artistas pensan ou reflexionan o espazo desde o interior,
e de algún xeito a partir de aí empeza a reflexión. Mentres que moitas veces nos museos se pensa desde fora, se pensa desde o edificio. Hai un edificio, unhas formas ou uns volumes, un organigrama, incluso a nivel administrativo, e a partir dese exterior se pensa o que debe ir dentro. Seguramente un dos casos máis extremos desto é a Cidade da Cultura. A Cidade da Cultura é o gran envoltorio, o gran edificio, a gran forma, o edificio como forma, da cal hai que pensar como vamos a facelo funcionar, como vai a funcionar, como vamos a distribuir as tarefas, as accións, Por qué? Porque o edificio está, pasa que non sabemos que facer con él, non sabemos como activalo. O CEGAC, cando se inaugurou, foi no 93, e se inaugurou e non había un equipo, ni siquiera un equipo de profesionais, ningún proxecto, non había ni equipo de profesionais, nin proxecto. Primeiro inaugurouse, creo que coincidiu con as eleccións, no 93, inaugurouse, fixose unha exposición de Mario Caamaño, e logo estivo un ano parado, un ano pechado, porque ainda non había. Entón, quero dicir, de algún xeito dinámicas antitéticas, non? Dinámicas de o artista conter de algún xeito o espacio e un recursos, ese é o inicio de todo, non? A forma da igual, a forma por fora do espazo da exactamente igual. Mentre no caso dos museos, moitas veces se pensa a partir de que se hai un edificio ou hai unha idea de un organigrama e hai unhas estrategias, incluso, non? Hai unhas estrategias moitas veces que definen todo o desenvolvemento que vai vir despois. A veces pode haber unhas estrategias, no mellor dos casos, que de algún xeito empezan as estrategias a dirixir os contidos, non? Ou as propostas. Entón, de algún xeito, bueno, é unha dinámica que se foi establecendo do xeito bastante arquitecto. Eso ten moito que ver tamén, en España viviuse dun xeito moi, tal vez, exagerado, non? Pero foi unha dinámica que é global, unha dinámica global, a creación de grandes museos, grandes infraestructuras culturales, non? E iso ten moito que ver con esa reflexión, ese debate sobre o que é a cultura e os objetivos un pouco das institucións culturais, non? Todo eso de a idea de o dereito á cultura, non? Esa reflexión nos anos 80 en moitos contextos se dirixiu a que? A pensar na democratización cultural. Os sociólogos da cultura falaban de como nos 70 había un debate moi forte entre democracia cultural ou democratización cultural. Democracia cultural implica que hai que fomentar que se faga cultura, non? Que hai que fomentar que se faga cultura desde a base, non? Esa sería a democracia cultural, que todos nos poñamos as pilas e o mono de traballar e a facer cultura desde a base. Pero a democratización cultural que foi ao largo o que gañou, a democratización cultural que significa? Significa reunir un corpo de expertos, de especialistas, que deciden cales son as grandes obras da historia da arte ou da arte actual e, de algún xeito, transmitírllelo ao público. Ensinarlle, transmitirlle ao público, ensinarlle como é ese tipo de arte e para que aprendan, de algún xeito. É unha concepción, no fondo, moi parecida a ese do soberano ilustrado, non? Se chama o despotismo ilustrado, se falaba da ilustración. Eso foi a tendencia que gañou en moitos países europeos, sobre todo en relación coa socialdemocracia, non? En Francia, en España, foi moi evidente. Iso se derivou en grandes museos, que en moitos casos, ou grandes auditorios, que en moitos casos fomentaron, vía subvención de precios, por exemplo, que a xente entrara, non? Que fora asequible, por exemplo, non? Eu recordo no Xacobeo, no ano 93, recordo no Xacobeo do ano 93, o Xacobeo foi un despliegue económico tremendo, non? E que no Auditorio de Galicia, en Santiago, pasaron nunha semana, pasaron a orquesta, a Sinfónica de Chicago, o do Concertgebouw de Ámsterdam e a de Londres, a Filarmonía de Londres, sí, nunha semana, por Santiago, como cidade pequena, que non ten 100.000 habitantes. E a precios moi asequibles, a precios moi asequibles. Tremendo, era baratísimo ir a dicer, pero eso, como se pode entender que esas... Canto cuesta traer unha orquesta desos de Chicago? Canto debe costar traer a 80 personas nun avión desde Chicago, que son, aparte, unha gran orquesta con caché de impresión? Canto debe costar eso? Pois era baratísimo. Estaba subvencionado. E
E era moi barato ir a ese concerto. Pois hubo 3 esa semana. Era unha locura. Pero estuvo pagado por financiación pública, ¿no? Como? Houve un sitio que estaba por financiación pública. Claro, claro. Non se pagou as entradas. As entradas era non sei canto chegaría, pero igual un 15 ou un 20%. Me imagino que recaudarían lo que costaría esa actividade. Por qué? Porque daquela o alcalde de Santiago era moi melómano, que era Gerardo Esteves, era un socialista ilustrado, que, bueno, foi un dos grandes artífices da imaxe que temos hoxe en día de Santiago, ¿no? Da ordenación da cidade e tal, e tamén os seus problemas. Pero era moi melómano, e entre eso e a Xunta de Galicia e o Xacobeo e tal, pues, aquí, bueno, foi impresionante a cantidad de diñeiro que se gastou, sobre todo música clásica. Si él fora igual un amante de arte contemporánea, sería de arte contemporánea, me imagino. Pero bueno, de algún xeito, este é un resultado desa mentalidade de democratización cultural. O sea, nos vamos a transmitirnos, a intentar, que a fondo era, os propósitos non eran malos, porque era intentar fomentar a educación da poboación, ¿no? A nivel cultural, a formación cultural, pero non deixaba de ser unha posición dirixida de arriba a baixo, ¿no? A charla que deu en Carnalago, pues, era moi interesante o propósito desde o Museo de Lugo, como un pouco foi casi a inversa, ¿no? O sea, traer os colectivos para ver que cosas podemos facer e que podemos artellar, ¿no? En unha visita. Ademais desa cuestión, desa reflexión sobre o acceso á cultura, a democratización, coincidiu tamén neses anos, nos 80 e 90, cunha gran oleada a nivel global de inversión económica en cultura. Por que? Porque se empeza a considerar a cultura como recurso. A cultura como recurso, non solamente como un beneficio intelectual ou formativo, sino a cultura como recurso económico. É unha inversión que, un pouco como o que comentabas antes do programa de Susana Díez, ¿no? E do PSOE agora para as campañas, ¿no? Decía, invirtamos en cultura porque eso nos trae turistas, ¿no? Así, os chinos como teñen as súas playas, se nos invertimos en cultura, van a vir os chinos para aquí e vamos a ter millóns de turistas, ¿no? Bueno, pues algo así. Turismo precario, ¿Qué? en ese caso. Turismo precario sería en ese caso. Bueno, ainda que queren que gasten diñeiro, pero bueno. Pero aparte decíanlo como darles contidos. Sí, no era sí. como cultura solo entendida para darle contido para que estén entretidos, ¿no? Claro, que estén entretidos. Simplemente esa excusa de la cultura é solo para entreter, ¿no? Claro, tal vez xeito que eles xa non queren praia, porque teñen praia no sudeste asiático e non sei que, entonces vamos a traelos porque eles teñen diñeiro e poden gastar máis. No fondo, esa cantinela esa de decir, o objetivo prioritario cal é? Pois é que non é que veñan máis turistas, sino que gasten máis diñeiro, ¿no? A idea é que gasten máis diñeiro os turistas, ¿no? Entonces, de algún xeito, pois, eso que ten que ver con o concepto de cultura como recurso. Como recurso. Decir, se invertimos en museos, eso nos vai dar esa inversión vai ser rentable porque vai a traer turistas, que no fondo é o que está facendo en Málaga, por certo. Sí, sí. Málaga é un caso de libro, de facer museos, vamos a facer, xa non sei cantos museos teñen, xa perden a conta. En Málaga, por que? Como saben que non poden competir a nivel de praias, igual con Benidorm, Marbella. Pois entonces, sí, vamos a facer museos, porque así a xente pasea pola zona comercial, e vamos a poñela bonita, e a xente vai aos museos, ou se toma un café nas terrazas. No fondo é porque se asimilou, se aceptou plenamente, pero eso é un proceso que arranca, sabes, desde os 80. Se acepta que a cultura é un recurso económico que pode atraer un turismo de calidad, por así decirlo. Eso xa se empezou a ensayar con moita forza no Nova York de principio dos 80, despois da crise da reconversión industrial, do crack, ¿no? Porque tivo unha bancarrota, incluso a cidade de Nova York, a finais dos 70, creo. A partir desa bancarrota que tivo a administración da cidade de Nova York e da deslocalización de empresas, etc., empezaron a ver que un dos recursos que lle quedaba para intentar manter un poder adquisitivo e atraer turistas e generar diñeiro era a cultura. Foi aí cando potenciaron o crecemento dos grandes museos, por exemplo, o crecemento do MoMA, do Metropolitan, fomentar
toda unha serie de actividades culturais, barrios de artistas, toda esta dinámica comezou neses anos despois da crise industrial. Entonces, en España, toda a eclosión de museos e auditorios xa é, desde finais dos 80, no momento no que se entende, a administración empeza a entender que se facemos un museo non solamente estamos generando cultura, sino que tamén estamos reactivando espazos urbanos que igual estaban degradados ou que pode ser un valor económico grande. Que pasa? Que aquí xa tamén empeza a haber unha conciencia moi forte de desapego na comunidade artística. Aquí, xa desde finais dos 80 e dos 90, se empeza a ver un pouco unha especie de decisión, non? A comunidade artística moitas veces non está especialmente involucrada ou afectada con estas dinámicas dos grandes museos, porque os grandes museos moitas veces xa arrancan con unha tendencia a profesionalización, a unha jerarquía nas funcións dos traballadores, non? Cada traballador está especializado no comisario de exposicións, no registro, na educación, na biblioteca, etc. E plantean programacións moitas veces directamente feitas para atraer artistas internacionais, a exposicións nos que prácticamente casi os artistas casi son os últimos casi que teñen moitas veces a palabra, moitas veces son todo está delineado, todo está planificado para atraer e confeccionar un programa con artistas, pero non son os artistas non se sienten partícipes de algún xeito nesa gran festa, non? O cal non quere decir que os museos non fixeran exposicións brillantes, que non houbera gran investigación, que sí que a houbo, e houve exposicións dun nivel altísimo e que todos aprendimos, tanto os investigadores como os propios artistas, que de feito os propios artistas foron en boa medida un dos públicos preferentes dos museos, non? Pero non eran partícipes da historia, de algún xeito eles non foron partícipes. Recordo no 2008, cando empezou toda a crise económica, fixemos unhas mesas redondas en Santiago e viñeron os artistas, non? E comentábamos, bueno, como vos está afectando a crise? Como vos está afectando a crise agora, non? Que se empezaba a notar un xeito moi drástico nos museos, non? 2008, 2009 foi. E eles decían, que crise? Se non nos beneficiamos de nada. Todos estes anos nos non tivemos ingresos prácticamente, o sea, non nos forramos durante todos os anos, incluso seguimos vivindo na precariedade. Que crise? Porque queres sentían a crise eran os museos, os artistas, pero non. Entón se foi establecendo esa dinámica, esa especie de desafección, ainda que moitas veces a realidade é que os museos, estas son máis de unha exposición histórica, sabes, tanto anos 69 en Berna, cando as actitudes de Beño Forma, de Harold Seaman, das exposicións míticas, dos novos comportamentos da arte conceptual. As exposicións e os museos estaban achegando moito tamén a propia realidade interna dos talleres dos artistas. Interesante que os novos conceptos museolóxicos e expositivos sí que estaban achegándose moito á realidade dos propios artistas, non? Quero dicir, estamos falando de dos espazos moi diferentes, non? Casi antitéticos. O espacio do museo, por un lado, e o espacio dos talleres, dos lugares de producción artística, non? Pero, sin embargo, incluso os propios museos sempre mantiveron un pouco unha vía aberta, non? Unha vía aberta. E moitas exposicións intentaban reproducir, como neste caso, intentaban reproducir dinámicas, prácticas, incluso o aspecto de moitos talleres artísticos. De fondo, Harold Seaman, cando fez esa exposición, esta mítica exposición de Cando as actitudes de Beño Forma, sobre a arte procesual, conceptual, etc., intentou recrear ese ambiente un pouco laberíntico do taller. Dice, no, vamos a intentar recrear ese especie de caos, unha especie de caos do taller, pero onde o artista sabe onde vai cada cousa, onde o artista sabe onde debe ir cada cousa, onde os propios artistas activan relacións entre as pezas. Que pasa? Que no espazo do taller individual do artista ou dos centros de producción, os artistas son os que teñen total autonomía para a disposición das pezas e para a experimentación no espazo. Nun museo non. Nun museo xa ten que haber un diálogo, ten que haber unha colaboración, pero
nos casos que hai ese diálogo, esa colaboración co comisario, co centro dos museos, pero de algún xeito é moito máis autónomo o artista, obviamente no seu taller, no seu espacio de producción, non? Entón, vamos un pouco esa realidade de ir xogando un pouco con estes dos mundos que xa se foron instituindo, que xa se viu claramente esa diferenciación, sobre todo porque creceron os museos, básicamente porque creceron os museos, non por outra cousa, foi porque os artistas decidiran separarse máis desas lógicas do museo, non? As lógicas profesionalizadas ou as lógicas da jerarquía de postos. Non, tampouco, simplemente porque os grandes museos foron consolidando esa liña de profesionalización, de exposicións de espectáculo, de modos de traballo a veces moi xerárquicos, se foi consolidando esa vía e os artistas mentres seguían con procesos que ían por outro lado. Bueno, estes protocolos, a imaxe é de un centro en Lisboa, Sedos Bois, un centro independente, un centro de producción e de exhibición autogestionado, que se creou no 94 en Lisboa. Os artistas foron planteando esa necesidade de algún xeito de asociarse, de agruparse, ¿no? De xeito máis ou menos informal e non só tomar posesión dun espazo, sino de algún xeito activalo de acordo cos seus propios propósitos, ¿no? O sea, darse as regras a sí mesmos, ¿no? Crear un espazo autónomo para xestionar exposicións, actividades culturais, pero sendo os propios artistas quenes organizarían a actividade e levarían a cabo pues, un tipo de proxectos de algún xeito tamén moi abertos. Moitas veces estes espazos de creación que se foron creando, de producción artística, autogestionados, moitas veces o que os define é un modo de traballo como moi desxerarquizado, ¿no? Esa idea da horizontalidade, ¿no? Grupos que traballan, colaboran, onde as persoas colaboran en pé de igualdade, desde unha noción de horizontalidade no traballo. Todos podemos aportar da nosa perspectiva para facer unha exposición, para editar un libro, para realizar un vídeo ou para montar unhas actividades culturais, ¿no? Que está planteando estes centros que foron collendo cada vez máis forza e de algún xeito pues, un dos fenómenos máis interesantes seguramente dos últimos anos, ¿no? Que están planteando? Están planteando outros modos de gestionar unha institución. Están inventándose unha institución, porque un centro, en que sea un centro ocupa, un centro autogestionado, é unha institución, de algún xeito, desde o momento no que aglutina personas que traballan e realizan cousas, xa é unha institución. Unha institución, están precisamente eso, instituindo novas institucións, ¿no? Dentro dese tipo de procesos, que están planteando? Están planteando, por un lado, unha idea de cultura diferente, ¿no? Unha noción de cultura diferente, ¿por qué? Porque é unha cultura en común, feita a partir dese traballo de nós xuntos, ¿no? Que implica que os que participan xa non teñen que elegir entre si son productores ou consumidores. Xa, si nun museo ti eres o espectador ou traballas no museo, ou eres productor ou eres espectador. Pero nese tipo de centros o que se está planteando é que non ten por que haber esa diferenciación entre consumidores de cultura e productores, porque de algún xeito os que participan moitas veces, pois eso, acaban botando unha man, acaban traballando na montaxe de exposicións, na produción de pezas, e de algún xeito esa comunidade, unha comunidade que pode ser moito máis amplia que a comunidade fundacional, de algún xeito se sente copartícipe, o seu centro. Como se chama este centro? Este se escribe C dos Bois, C dos Bois. Está en Lisboa, un dos veteranos, por así decirlo, en no ámbito portugués, ¿no? Xa se consolidou e ten xa, bueno, desde o 94, de feito, xa ten 200 anos. Está na Baixa, na zona da Baixa portuguesa. Este tipo de centros, entonces, organízase a partir dese traballo colaborativo, da xente que quere participar, rompe, por lo tanto,
rompe esa diferenciación entre consumo de cultura e producción de cultura, porque todos somos consumidores e produtores a vez. De feito, é unha das características que teñen ese tipo de centros, ¿no? que crean comunidade unha comunidade fiel, moitas veces moi fiel, e onde moitas veces está casi indiferenciado quen é o produtor e quen é o consumidor, ¿no? Todos poden participar, poden axudar, é outra noción de facer cultura. E por outro lado son centros, como decía Jeroen Rowan, son centros que non teñen ese imperativo de facer unha cultura para o público en xeral. O sea, a cultura que fan é a súa cultura, a que eles queren. De algún xeito non teñen por que dirixirse a un público como noción universal. Eles fan, a cultura dos que se implican nese centro. E xa está. Fan a cultura que eles queren. Por qué? Porque non teñen esa necesidade de dirixirse a todo o mundo, a toda a cidade, a todo tipo de públicos. Para eso xa están os museos. Entonces, de algún xeito que plantean como dúas vías que poden ir en paralelo, que poden estar cercanas, porque despois é curioso, porque non só o público, sino que moitos creadores poden estar traballando nun centro autogestionado e facendo colaboracións ou algunha exposición nun museo. Podemos ver que hai un trasvase de vez en cando intermitente, pode haber ese trasvase, de feito, parte do que é o constitutivo do propio sistema, ¿no? Entón está plantando eso, unha nova noción de cultura, unha diferenciación de cultura de consumo ou de producción cultural, e a vez unha producción cultural que non ten por que ser para todos. É a producción cultural de quenes participan e quenes traballan neste tipo de espacios, ¿no? Son, desde un punto de vista político, moi ricos, porque de algún xeito están fomentando outro tipo de relación entre creadores, entre creadores e xestores, ¿no? Porque a idea de que creación e xestión participan dunhas dinámicas novas, ¿no? E eles mesmos se otorgan esa pauta ou ese esquema para funcionar. Eles mesmos se poñen as súas propias reglas. Entón, de algún xeito, desde un punto de vista político son moi eficaces, ¿no? Ainda que desde un punto de vista económico moitas veces non. Moitas veces son simplemente supervivencia ou simplemente non se concibe incluso ese propósito comercial ou de vivir deso. Que pasa? Que está a pasar nos últimos anos? Un fenómeno paradóxico, pero que ten que ver con as propias dinámicas urbanas nos últimos anos. Que algún desos centros autogestionados, como é o caso de C2 Bois, que sería o terrazo de C2 Bois, parte alta, ten cafetería tamén, teatro, exposicións, ten residencias artísticas. Algúns destes centros autogestionados, que naceron casi como casas ocupas, nos últimos anos están recibindo subvencións. Este é un fenómeno en Lisboa moi interesante, por qué? Porque Lisboa é unha destas cidades que está entrando nesas dinámicas típicas como de Barcelona ou outras grandes cidades do mundo occidental, onde o centro, que estaba máis descuidado, un pouco máis abandonado, o centro se está convertindo nun polo de atracción de creadores, de industrias que teñen que ver coa cultura, coa moda, todo ese proceso da centrificación. Se está convertindo nun polo de centrificación. E tal vez non sexa casual que nos últimos anos moitos centros que xa levan unha trayectoria estén empezando a recibir subvencións das institucións que lles permiten seguir coa súa actividade e incluso incrementala, ¿no? Por qué? Pues porque seguramente a administración da cidade, o concello, sabe que están consolidando centros culturais informais, tal vez menos informais ou precarios, pero son centros culturais, centros onde se produce culturas, están facendo moitas veces presentacións de obra artística de creadores moi interesantes, se empezaron a ver en centros dese tipo. Entón, algo xeito, non é casual que se este incentivando, se este tal vez axudando desde a administración a que estos centros a veces podan seguir adiante, non só pola actividade cultural, sino por lo que está xerando no barrio, ¿no? Esa especie de reclamo no
ese núcleos de vitalidade cultural, no? E atracción de turistas. Eso, por exemplo, en Lisboa está pasando moito agora. De feito, hai moito debate sobre esa turistificación do centro de Lisboa e moitos creadores, artistas de varios países europeos están indo a vivir a Lisboa e, de feito, hai esa tensión, moito debate en torno a esa masificación turística do centro. Bueno, estos fenómenos moitas veces os asociamos a grandes cidades, a grandes cidades como Barcelona, ou Lisboa, ou París, ou Londres, ¿no? Pero mesmo na periferia da periferia, de Santiago, nas afueras de Santiago, tamén se crearon centros dese tipo. O FAC Peregrina foi un centro que durou, creo que 3 anos, ou algo así, FAC Peregrina, nas afueras de Santiago, levaban 2 artistas e unha crítica de arte, de Ania, Santi Olmo e Diego Vices. Eran 2 artistas e unha crítica que se foron para a casa dun familiar, para dun deles, e, bueno, pues acondicionaron uns galpóns e fixeron uns espazos, unha serie de espazos para realizar proxectos artísticos, proxectos específicos a veces, ou exposicións colectivas, e activaron un núcleo de unha programación cultural moi interesante para os nulos recursos que non tiñan casi un peso para levar iso a cabo. O mural este, por certo, creo que de Joseba Mendizábal, que está facendo as intervencións nos últimos tempos así en edificios en Llaneras, ¿no? En Galicia, ¿no? E dentro, pues eso, crearon unha dinámica de expositiva, unha dinámica de autogestionada, o sea, partía do diálogo directo entre os creadores, de a ver como podemos facer isto, en condicións de precariedade, pero con ese ánimo común que era típico tamén, por outro lado, da situación das artes nos anos 70. Nos anos 60 ou 70 era habitual por estes lares tamén, os artistas se xuntaban, non había grandes museos, os profesionais non estaban, de algún xeito, tan atados a pautas e a regulamentos administrativos como están agora, e as obras ian de aquí para lá, así, non fai falla ni con caixas especiais de embalaxe, ni con seguro, ni con nada. Directamente na furgoneta dun amigo que ten espacio, non? Xa está. E con 4 duros se montan cosas. E esta dinámica, pues, bueno, foi posta en funcionamento no caso do FAC Peregrina. FAC Peregrina, eso son un acrónimo, ¿no? FAC, como los museos de arte contemporánea, que ten a súa coña, porque é Furancho de Arte Contemporánea. Os iniciais son o Furancho de Arte Contemporánea. Bueno, e o caso que, bueno, un exemplo desas posibilidades, dese tipo de proxectos que en xeral son efímeros. Ten vida curta. En xeral. O sea, o caso de ser dos bois é un caso un pouco atípico, ¿no? Por a duración que ten, ¿no? Pero en xeral son de vida efímera. Por qué? Pues porque, obviamente, económicamente non son rendibles, ¿no? En xeral non dan dinheiro. Pero responden un pouco a ese interese de decir, no, vamos a crear o noso espazo e as nosas propias regras, e nós dentro funcionamos como nos dá a gana. Non temos un duro, pero tampouco temos a ninguén ni enriba que nos pide contas de como gastamos o diñeiro, ¿no? E nese espazo, pues, os artistas, os nosos amigos, tampouco hai esa especie de atadura, ¿no? Cara ao público, cara a cidadanía, ¿no? Este é o noso espazo, e o espazo meu e dos meus amigos, ¿no? Entón, de aí que ese tipo de espazos, isto é un fenómeno moi interesante, que ese tipo de espazos chegaran a ter en torno a eles comunidades moi cohesionadas. A veces podías comparar o público que ia as actividades da FAC Peregrina cos que ian igual ao museo, ao Centro Galego de Arte Contemporánea. E a veces veías que había moita máis fidelidade e cercanía e tal, de contacto nun pequeno espazo dese tipo que non nunha exposición, nunha inauguración dun gran museo. Por qué? Porque se coñecían moitos, o espazo era máis pequeno e había unha idea de compromiso, incluso, ¿no? De participación. A pregunta para ir rematando, a pregunta para ir pechando un pouco sería son antítese estes dos modelos, o modelo museo e o modelo espazo autogestionado, son modelos antitéticos, son
necesariamente deben coexistir, deben buscar o seu espazo á vez, non? Moitas veces o que chama a atención é que algúns deses espazos, esos pequenos espazos, adoptan estrategias e modos de funcionamento típicos dos museos e a veces con unha calidade fantástica, unha calidade moi boa. A veces os propios espazos están adoptando estrategias, modos de funcionamento serios e moi ben pensados e con moito rigor e casi sen un duro, o sea, por cosas que van prestando uns van prestando a outros e ese espírito de camaradería, non? Pero que a nivel de objetivos e de rigor nas propostas a veces son de un nivel moi alto, non? Só hai que pensar, por exemplo, se un artista, se un creador ten esa responsabilidade de diseñar ese espazo que é o seu espazo e para o que vai crear a obra, tamén ten unha implicación moi alta, non? E dá igual que sea un museo como que sea un galpón, nese caso. E por outro lado, o propio museo, porque tamén referencia tamén ao que dixo antes Carlos Lago, o propio museo en moitas ocasións tamén pode asumir estrategias informais típicas dese afora, ¿no? Dese afora institucional, ¿no? Cando decía, bueno, pues había que solucionar o da accesibilidade e non queríamos estar perdendo tempo con uns indo de despacho en despacho e de madrugada collemos e puxemos un tablón e puxemos unha rampa. Digo, bueno, pues eso é un xeito de traballo informal e non é unha excepción. Seguro que en moitos museos se están facendo cousas tamén que bordean un pouco ese rigor administrativo e tal. Bueno, eso simplemente é unha cuestión un pouco que, bueno, logo se queres se pode comentar, un pouco se pode falar sobre esa idea de coexistencia, cohabitación, ou como queramos chamar, ¿no? Deses dos modelos tremendamente diferentes, pero que responden, de algún xeito, dan unha pauta do que o mundo da cultura, das artes plásticas en concreto no noso contexto, ¿no? E que son todas as realidades que están aí. E nada máis, bueno, gracias pola atención. Por exemplo, dos artistas, do mundo dos artistas, que tamén que non, así que non o saben, porque así logo despois, ¿no? Pero eu teño ganas de dar unha charla en la Facultade de las Artes e entón preguntarles, artistas, que vos pasa? Porque non penso que sean capaces, así como outros colectivos están, ou outros persoas de outros ámbitos, non sei, por exemplo, supoño que os arquitectos é o clásico paradigma, non de según, de repente, bueno, como son capaces de repensarse tamén, e sen embargo, o mundo dos artistas non vexo que sean capaces de traballar con outros contextos, de deixarse misturar e lidar por aí, non sei, como a veces está excesivamente recursivas as súas comunidades. Tamén, como a veces tamén há certo celo de quen entra e de quen se considera comunidade artística e quen non, ¿no? Sí. E como eu creo que se non así, se non nos afectamos un pouco uns con outros, non... A mí me dá impresión, non sei, se hai artistas por aquí deberían contestar eles, pero a miña impresión un pouco de que en algúns contextos sí que están cambiando as cousas, ainda que sí que é certo que coincido contigo que é unha comunidade moi cohesionada, cunha identidade tremendamente moi forte. A identidade dos artistas da comunidade artística é tremendamente forte, ¿no? E hai un rasgos identitarios moi fortes de comunidade, ¿no? De que somos artistas ou é que isto é arte contemporánea e as outras historias son outras, non ten nada que ver con nós ou así, ¿no? Pero en algúns centros ou espazos ou ámbitos de traballo sí que hai máis permeabilidade, que está habendo permeabilidade e o traballo dentro de activismo social ou así, por exemplo, na exposición que hai agora, por exemplo, no Marco sobre o xénero, moito do que está exposto son traballos de cartelería, cartaces, fanzines, de creadores que traballaron con colectivos gays, lesbianas ou trans, e que xa de algúns xeitos amosaron esa voluntade de sair fora. Pero bueno, sí que o tema da cohesión da comunidade, eu creo que sí que é bastante forte, moi forte.
por exemplo, aí como Ergosfera, vos traballastedes coa normal, ¿no? E logo despois con outros centros así de creación, a relación é cero, ¿no? Zona C. Como? Zona C. Coa zona C? Sí, pero Así lo aceptaron. fue una experiencia complicada por el tema de la cartografía de la vigilancia, que la rasuraron y bueno, una relación complicada, digamos. Sí, que a veces pasa todo de que como unha institución museística, unha institución cultural traballe con colectivo, que as dinámicas son tan diferentes a veces o que a propia institución está a veces a defensiva, ¿no? O non sei, en outros casos foi un exceso de celo por parte da institución o... Que nos entendiste? Bueno, sí, puede ser, quiero decir, no sé si tiene que ver con esa diferencia, ¿sabes? De que también a lo mejor nosotros tampoco quisimos entender esa diferencia que está planteando aquí. Nuestro proyecto era más para Faz Peregrina que para otro sitio, porque hay cosas que uno tiene que asumir que la administración no puede decir, no lo sé. No lo sé. Y de lo que hablaba Carla antes, no sé cómo titular estos días, aquí decía lo de los museos, tiene que decir lo que no se puede decir. Día Internacional dos Museos. Alguien no dijo ese titular a alguien estos días. Creo que la directora de Tabacalera, puede ser. Puede ser. Pero tienen que decir lo que no pueden decir. Claro, y eso depende 100% de quién esté al frente, que al final es una cuestión personal. Sí. No es una cuestión ni siquiera administrativa. Estoy seguro que no existe ninguna ley que dijera expresamente que lo que nosotros estamos planteando era ilegal. Era una cuestión simplemente personal de que alguien decidiese si eso era factible o no, que una administración de alguna manera tuviese su sello ahí. Sí. La cuestión es eso, quiero decir, ante una administración, el papel del artista puede ser el de asumir que su trabajo real lo hace en Faz Peregrina, porque su trabajo real solo puede ser utilizado al margen de la organización, y la organización es digamos, un sitio donde se expropian los recursos para sobrevivir, o si se tensa a la institución para darla avanzar. Esa es la única decisión que toma el artista a la hora de trabajar en una institución o no. Sí, pero a veces é cuestión de la interlocución, de quen é o interlocutor, de quen está ao cargo da institución. Aí pode haber unhas diferencias abismais entre un responsable e outro. Feito ahora outro día tamén en Cultural, e apareceron así máis entrevistas con directores de museos, ¿no? Entón había algún director, caso José Miguel García Cortés, que está ahora no IBAM de Valencia, que decía eso, decía, no, o museo debería ser o lugar onde o que non ten posibilidade de decirse públicamente se dixera, ¿no? Decía, o museo, e iso cosa de sensibilidade, porque él siente que sea a súa responsabilidade, ¿no? Pero yo creo que sí, que no se da. Porque la verdad, por ejemplo, otro día también hablaba un museo que querían llevar a un torero. Que se hacían unas prácticas así que se escapaban un poco, ¿no? Bueno, pues misturaba toreo con flamenco y bueno, es un rollo un poco loco. Es un museo, ahora no puede entrar porque si no van todos esos animalistas. Y ya que destrozan ese prestigio que pueda tener. Entonces, quiero decir, que eso de decir indecible, sempre que seguramente ten máis marxe, non? Un museo que outros espacios, o mellor pode depender de certa vontade, e a verdad que hai certos directores que mellor, bueno, pues, terán máis marxe de acción, pero que logo... E que é unha mágoa, pero sí de verdad que non creo que se poda decir no ámbito institucional, por duro, seguramente moito máis en colectivos, porque estás techado tamén logo ao final a medida administrativa, non sei que, vamos, é unha pena, pero que a realidade é esa, por moito que digamos que ao final son os padres de posibilidades, sobre esa liberdade de pensamento crítico, hai uns marcos que non... Sí, os marcos moitas veces son moi rígidos, a nivel de actuación e do que se pode facer, ¿no? E iso, claro, ahora mesmo é un paradoxo, cando estamos falando na comida, como estamos comentando, claro, de que a veces é un paradoxo, ¿no? Porque ahora está de moda a arte política e arte socialmente comprometida, está de moda, pero claro, aos museos lle interesa traer ese tipo de arte socialmente comprometida de política ao museo, pero claro, que grado de liberdade lle vai a dar? Ata canto? Como desactiva tamén, non? Ese discurso a través agora de telo no museo. Sí, pero de feito, unhas charlas ainda non hai moito no CEGAC e tal, e un desas charlas era sobre, eran mesas redondas, era sobre a arte política. Entón, claro, un dos convidados, un artista, Mateo Maté, desde o principio xa dixo, bueno,
pero que, a ver, ¿quién está pagando esa arte política? E non está desactivando o museo a arte política cando a integra no museo, non está dando un xeito. Claro, dice, bueno, pues aí están cuestións para debatir, non? Dice, bueno, pues que o museo e o gran coleccionista, xa non só o museo, é que tamén o gran coleccionista, que é o gran poder hoxe en día no mundo da arte, tamén os grandes coleccionistas son os que marcan os derroteros e pondrán os tiros. Si un gran coleccionista como Carlos Slim ou como un destes multimillonarios compra obra de artistas políticos, obras moi críticas ao sistema, coa desigualdade, coa opresión, non sei que, e compra obra de artistas políticos, como interpretamos eso? Como que é unha persona moi sensible, como que é arte que está de moda, como que o artista, por venderlle esa obra, é un vendido, porque tamén é a pregunta cara ao artista, é dicir, é un artista que entra nese xogo que é un vendido, ou simplemente o artista quere comer e quere intentar buscar algo que de comer e, bueno, se me compra este, pues, cosa tanto. E entón é o gran debate, pero claro, pode ser entendido tamén como que, mesmo que os museos son sensibles ante ese tipo de problemáticas ou de temas tamén, o sea, por que sempre o museo vai ser o malo da película e cando compra arte ou exhibe arte político está desactivando, o que está facendo é desactivar ese tipo de arte. Igual o que está facendo é amosar nun espacio público un tipo de obras moi críticas. Depende, claro.